A min, vale. Ah, despois, sí. No, digo, porque Nacho non lle dá tempo de rematar a acta. Vale, sí. Quero dicir, hoxe as únicas que teño aquí, que xa llas vou entrar a Ricardo, son as del, porque máis pasou en tempo, vale? Ah, despois sí. Entonces, bueno, un pouco, eso, si queredes que volas demos contestado en tempo, vale? Adolfo xa quedou en pasalas por escrito e... Xa acordamos no reglamento que pasases antes do... Xa, por eso. Para contestar en pleno, se non despois fanse... No, sí, Sofía, pero digo, ainda que sean para contestar, eu vou a por contestar, bola escoba, porque senón... Que sí, eu non teño problema. Non é por... Ben, bueno, antes de empezar con rogos e preguntas, teño que decir que do punto anterior... Sofía, estamos en... O pleno acabou do punto anterior. Estamos en actividade de control, salvo que sexa unha cousa de puntualización dun segundo. Vale? Perfecto. No, pero vou facer un rogo. Voulle rogar ao equipo de goberno que supervise esos obradoiros, porque cando vostede fixo referencia a Cociñando coa Igualdade, eu estaba ali, os meus fillos tamén. E entón, pareceume moi interesante, de feito por eso os levei, e vostede non era o que o fixo, pero sería o que o contratou vostede o equipo de goberno. E había un científico e unha auxiliar. Penso que eso non se podería dar así, vale? Si queremos traballar pola igualdade e, sobre todo na ciencia, a científica tiña que ser ela e o auxiliar el, porque foi a primeira pregunta que fixeron as nenas. Ese era o rogo, que supervisen todo ese traballo que fan pola igualdade. Continuamos. Ao respecto do Parque Infantil da Alameda, fixeron algo co escalón porque non está sinalado nin a valla duplicada. Van a retirar a parada de taxis polas queixas que hai, polo perigosa que é, porque a combinación entre cativos e coches é incompatible, non? Ademais, tuvemos a experiencia na pandemia que se retiraron os vehículos e non pasou nada, ao contrario, había máis amplitud para o parque, pero bueno, naquel momento retiráronse a parada dos taxis para montar as terrazas. As cámaras da Alameda funcionan, teñen algunha función, vanse a retirar. Bueno, e hai algo anecdótico, pero anecdótico que reforza as queixas de todos os veciños e da oposición, obviamente. Vostedes ven que agora as nais e os pais teñen que limpar os parques infantiles e cortarlle as silvas. Penso que é coñecido por todos, non? Que os pais agora van aos parques infantiles cas escobas, porque non nos queda outra, e a cortar as silvas. Eu penso que bueno, xa non poden alcanzar máis límites, non? Non sei se lle van a pagar a estos pais como lle pagaron o outro veciño que facía o mantemento do Parque da Alameda, do Parque Municipal e da Veracruz. O mellor tamén os contrataron así dunha forma informal. Háganselo mirar, Cal é a pregunta? A pregunta é se agora os pais temos que ir aos parques infantiles despois de estar un ano pechados cunha escoba e unha fouciña para cortar as silvas. Esa é a pregunta. E se se nos vai a pagar? A pregunta é, hai barrendeiro que limpie o parque? Sí, hai un barrendeiro que limpia aquela zona todos os días. Tomaremos nota e... Claro, prácticamente. Os pais vamos ca escoba porque queremos. Paco, por favor. Vale. Ben, a rotonda... Estás a ter hooligan arrancando, ahora que estamos Sí. No, veña. No, pero quero dicir, Sofía, digo en plan centrar na pregunta, que senón non son preguntas, joder. Por eso digo, nese sentido. Garda das forzas po fútbol pa tarde. E libera de adrenalina. Anda, que boa falta vos fai. En fin. Ben, a rotonda do Ricard. Os contedores seguen no mesmo sitio, imposibilitan a boa visión e os veciños síguense queixando, igual que os pasos de peón sin pintar. Ben, temos pedido dende fai moito tempo, dende Nadal, o informe do responsable das luces do Nadal. Estamos en xuño e todavía non sabemos cando nos lo van a pasar. Os veciños da Avenida 25 de Xullo siguen, bueno, ademais de adoptar as medidas de precaución que eles adoptan e que vostedes lle recomendan, preguntan si van a facer vostedes algo máis ou simplemente
bueno, celebrar que lle votaron nas urnas, porque ademais son votantes seus e din que están pois indignados ante a pasividade e que ali hasta que pase algo pois non se fará nada, visto lo visto. Ben, tamén acordouse en pleno facer un plan de seguridade para mellorar a calidade das infraestructuras peatonais e demais. Non sei se xa o teñen feito ou se non lo van a pasar. Da Nacional 541 seguimos sin saber nada, non sei. Falou algo o delegado do goberno cando estivo aquí? Preguntoulle vostede se xa teñen o proxecto feito para a seguridade da Nacional 541 para acceder ao pabellón de deportes, a residencia da terceira idade, o centro comarcal, a piscina municipal. Preguntoulle vostede do delegado do goberno si van a iluminar a toda a zona da Nacional 541 para que polo menos se vai a pé se vexa. Ben, cando van a arranxar a fachada do conservatorio? Denunciamos isto en outubro, cando empezou o curso escolar, caían as losetas, precintaron cas cintas de policía, que eso daselle ben, acabou o curso e segue a fachada igual que está e as ventanas rotas. Pregunto, vanas a repoñer ou empezaremos o seguinte curso igual? Modificaron vostedes as bases de emerxencia social? Cando van a pintar a ponte de Toscaña? Cando van a retirar as palmeiras da avenida de Compostela? Xa está. Seguimos recibindo... A de Compostela xa están, Xa están, as dúas? Penso que sí. Seguimos recibindo queixas sobre a limpieza viaria. Seguimos cas rúas igual que estaban. A recollida do lixo... Cantas preguntas ten? As preguntas que teño son repetidas. Pero pasa máis por escrito, é fallar do día. Senón, Sofía, vai nos durar máis as preguntas que o pleno. Pois eu sinto, pero traslado o que me trasladan os veciños. E agora... Por eso lle agradezco que máis pase por escrito para poder contestar. Ben, a recollida do lixo, moi mellorable, os colectores, sobre todo a xente que temos conciencia con o medio ambiente, queremos reciclar e o contedor libre para poder botar o lixo. As fincas que están sin limpar a día de hoxe, os veciños protestan. O 31 de maio pasou e non estamos en xuño e a ver que pasa. O Servicio de Conciliación Bo Día Familia vai a prestar servizo de comedor? Arranxaron ou tomaron algún tipo de medida cas árbores da Baixada Flores? Cando se van a empezar a arranxar os camiños da Veracruz? Retiraron os elementos perigosos de pena cobertoira, porque ainda que non arranxen, a xente sigue indo. Por que non se fixo ningún evento, ninguna conferencia, nada de nada, con motivo do orgullo? Pedimos e rogamos que o próximo ano se coloque a bandeira na fachada principal do Concello. Bandeira, pancarta, algo que visibilice ese día, porque así non lo piden. Entón, bueno, poñela así dun lado queda moi cutre ou incluso como un pouco vergonzoso. Sabemos algo que vai a pasar ca Casa da Xuventude? Porque, claro, levamos 6 anos agardando a que vostedes desenvolvan o proxecto e os compromisos que adquiren nas eleccións, pero non vemos nada. Entón, non, é que la Xunta non é que, pois non sei, se non a poñan na estación de autobuses, se é que nunca vamos a ter a titularidade. Entón, bueno, sabemos algo do centro de saúde? Que dixeron os técnicos da Xunta? E rogamos que se publiquen os datos do informe que fixeron e tamén rogamos que a próxima vez que haxa cousas así de interesantes, pois que se convide a oposición, que se convide a veciñanza do Carballiño e os centros escolares, e non se faga unha exposición aquí para 4 paredes dun tema deste calado para o Carballiño. Nada máis, moitas gracias. Estás aí por escrito, Sofía? Sí, pero paso un PDF, isto non che vou a pasar ahora. Vale, non, digo, pásame o luz, se non, vale. Sí,
É que senón é imposible. Veña, alcalde, que todos temos ganas de acabar. Eu non vou facer preguntas hoxe nin rogos, co compromiso que adquirimos agora vostede e eu. Vale, voullos pasar por escrito, incluso todos os que temos pendentes atrás, que son bastantes. Agardo que nun tempo prudencial, non lle digo que nin unha semana, nin 15 días, nos vayan respostando, e, como vostede me dixo, digo ahora porque está el de diante, falarei co secretario, co interventor, para acceder aos expedientes que teñen que ver con eles, que temos demandados dende fai moito tempo, de acordo? Entón, con ese compromiso seu... Eu creo que calquer grupo daqui sabedelo, que non hai trabas nin en secretaría nin intervención para os informes que pedides. Se hai algún eles me preguntan, teño que firmar, eu así, non? Ora, o que vos pido é que pidades informes concretos, porque senón volvemos locos aos... Quédome con ese compromiso. Nos, basicamente, o que temos solicitado é acceso a varios expedientes dende fai moito tempo, que non é difícil darnos acceso, e as preguntas, a maioría, son moi sinxeliñas. Entón, o comprometido, vollas pasar, e agardemos que nun prazo prudencial, de verdade, desta vez sí teñamos resposta. Ricardo, contestas que me mandaches ou... Sí, como facemos como ti queres. Eu formulo cada unha, formulas todas e ti vas me contestando. Eu creo que eso non o establecemos, por certo, Paco. É verdade, agora vou facer un rogo, ainda que me saltara o turno. Lembrade que tedes o compromiso de facer reunións para o pleno de organización, rectificar tema datas de pleno, que non se vos pase, porque foi no que quedamos cando foi de regulamento. E despois isto que quedou, perdón Ricardo que te interrumpí, pero é xusto por isto, non? Porque non aclaramos como se fan os rogos e preguntas, ainda que os pasemos antes, o normal é que nos lle demos lectura e despois tíes respostes. Entendo eu que sería igual, como queiras, leme. Sí, simplemente, bueno, empezamos, entonces, por fin salieron publicadas as bases reguladoras das axudas COVID. Hai outra, Ricardo. As anteriores son as formuladas no anterior pleno. Sí, pero fai. Vale, sí. Os datos do servicio de axuda no fogar, o que che preguntábamos era as horas de prestación concedidas pola Xunta, cantas se fixeron efectivas e cantas quedaron sin atender. Horas prestadas de dependencia polo Concello do Carballiño en 2020, mensuais 3.005. Horas efectivamente prestadas sempre son inferiores debido á casuística persoal do usuario, cita médico, ingresos hospitalarios, baixas voluntarias. Horas prestadas 29.229 horas e 27 minutos. Total gastado, estou che dando máis datos dos que me pides. Total gastado 501.000 euros, 491,98. Sí. Co pago de usuarios 54.378. Total pagado pola Xunta 282.904. A Xunta paga ahora a 9,70. E o coste real que temos dentro do Concello é de 17, creo. 17. Hai que ter en conta que durante o ano 2020 se produciron moitas baixas por parte do usuario debido á situación de pandemia na que nos atopamos. Ademais, sempre serán circunstancias extraordinarias que este ano foron maiores, como ingresos en hospitalarios, retirada para vivir cos fillos, etc. Segunda pregunta. No, faltaba unha. Cantas horas quedaron sin atender? Solicitadas sin atender? Atenderonse todas prácticamente. Foi un ano raro, polo que me dixeron aquí polo que me informou, Sonia, en servicios sociales. Prácticamente non houve moito, ao revés, houve máis ben renuncias polo tema que vos digo, sobre todo no principio da crise. Ben. A segunda pregunta era o formato para o servicio de conciliación que se prevé para este verán e para o próximo ano. Para o verán xa está en marcha o programa Divertidiño que vai de xuño a setembro e para o vindeiro curso está o programa Bo Día Familia. Toda a información que se precisa está colgada na página web. De acordo. Ben. Entonces pasamos coas que che formulamos para este pleno, que en primeiro lugar sobre as axudas as bases reguladoras das axudas de emerxencia COVID-19, vale. A primeira pregunta é por que quedaron fora dos gastos subvencionables os derivados de pago de hipotecas de locais afectos á actividade? Segundo os servicios técnicos do Concello, a hipoteca entenden que é unha inversión e non é subvencionable. Sobre este tema, creo recordar que vos prometistes aquí que sí se iban a incluir. As hipotecas? Sí. Non sei. Penso que sí, non? Ti recórdalo, que dixestes que cando vos preguntamos... Dixemos que íbamos a estudiar. Que ibas a estudiar. Pero, digo, técnicamente din que é imposible, sobre todo intervención. Venga. Vamos a ver, da lectura das bases... exixen como requisito para poder pedir a subvención que houbera un peche parcial ou total conforme as ordes estas de 21 de outubro e 26 de xaneiro. Desta forma, existen actividades que non se viron afectadas polo
polo peche destas órdenes, pero se viron afectadas de outra maneira, tanto polo peche perimetral que afectou o Carballiño e pola reducción de aforo. E concretamente preguntamos por academias, autoescolas, centro de ensino non regrado, tamén perruquería, salón de beleza, fisioterapeutas, etc. Isto é así, estes van quedar fora das As axudas. bases están destinadas ás persoas que se viron obrigadas a facer o peche total ou parcial. Pois entonces estas persoas claro. quedan fora das axudas. Sí. Vale. A seguinte As pregunta... farmacias, os abogados, sí. Sí, as farmacias os abogados. O que te estou Digo, preguntando é este tipo de actividades que se habían entrado na primeira. Sí. Bien. Hai previstas algún tipo de axudas específicas para este tipo de actividades que te acabo de decir? Perruquería, salón de beleza, fisioterapeutas, academias, autoescolas, centro de ensino non regrado. Non hai nada previsto. Vale. Vamos a ver, o que vemos tamén nas novas bases é que é requisito que o solicitante teña o seu domicilio fiscal no Carballiño ou social, vamos, en caso de que fora unha persoa xurídica, ou que a actividade se desenrole no termo municipal do Carballiño. Sí, calquera dos dous. Entendese que a actividade se desenrola no Carballiño cando se ten un local, por exemplo. Este punto xustifica co certificado de situación censal onde indica o domicilio fiscal e que tamén consta como se desenvolve a actividade económica. Unha persoa con domicilio fiscal no Carballiño pode solicitar axuda xa que está pagando os seus impostos no termo municipal. O sea, sí, vaise xustificar entonces coa declaración censual, vale? E vanse dar axudas. Digo para que quede claro, porque estas son preguntas que está trasladando a xente. Vanse dar axudas a xente que teña o seu domicilio fiscal no Carballiño e ainda que teña unha peluquería en Bobrás. Sí. Bien. Pague os impostos no Carballiño. No, digo porque son axudas para a recuperación do tecido económico local. Por eso chama un pouco a atención a parte que cambiar o criterio con respecto ao siguiente. Bien. Por que non soltou nestas bases, como soltou nas do ano pasado, pola reducción, polo criterio da reducción da facturación, en vez de polo criterio do peche obligatorio para conceder as axudas? Pola imposibilidade de controlar o sistema da contabilidade das empresas. Pero digo porque foi o criterio do ano pasado, entonces extrañame moito que non se pode controlar este ano e o ano pasado. Vale, perfecto. A pregunta era, por que aínda non se publicaron as bases na páxina web do Concello? Cando se pensa facer esta publicación? Xa está. Cando se publicaron na páxina web? Pois o venres saliron no BOP, o venres pasado, e o... Non podo asegurar, pero... Eu creo que o día siguiente. Fue antes de ayer, creo. O sea, na páxina web, quero dicir, despois da presentación desto, despois da comisión. Posiblemente. Non lo puedo asegurar cuando se hizo. Vale, digo máis claro, despois de que che dixera que non estaban publicadas. A mí me lo dijiste y después no sé qué lo subió. De acuerdo, despois disso. Ben. Na base nacional de subvención levan 30 días, prácticamente. Na base xeral de subvención, sí, pero a xente vai a buscar na sede electrónica do Concello onde non estaban hasta despois da comisión. Unha semana despois de aparecer publicado no BOP. O venres pasado foi cando así. Bueno, temos algún problema ca páxina web. O venres pasado apareceron na páxina web do Concello e se non recordo mal, o xoves anterior, unha semana antes, apareceron no BOP. Vale. Sobre o centro de saúde. Quedou vostede no pleno do mes de abril entre unha reunión coa Xunta de Galicia ou cos técnicos da Xunta de Galicia para informarse sobre a decisión dos técnicos se ampliaba ou se reparaba o actual centro de saúde. Xa tuvo esta reunión? Mantiven conversas co delegado territorial da Xunta e o xerente provincial do Sergas. Cando teñan a idea clara os técnicos e elaboren o anteproxecto, indicarán a superficie necesaria e construíble e quedarán en agilizar o anteproxecto para saber definitivamente o espazo que necesitan. O sea, que xa optaron por construir un novo? Non saben. Non saben? Se aproveitar o que existe, máis ampliación ou tan pronto non lo digan, nós tomaremos medidas, evidentemente. De acordo. A semana pasada, se non recordo mal, publicou un medio de comunicación que decía vostede que xa habían adquirido os terrenos para a construcción dun novo centro de saúde. Imposible.
No, imposible, isto que lle digo é certo, isto publicou nun medio de comunicación de Galicia en concreto. Non é certo, non é certo que vostedes... Non lle dixen eso porque é imposible, non sabedes como é o tema, hai que facer un concurso, hai que facer un procedimento, non é, oye, Sofía, véndeme a... No, o sea, o Concello do Carballiño non adquiriu ninguna parcela para ampliación. Nin fixo declaracións ao alcalde de que nin fixo declaracións ao alcalde, perfecto. Tamén quedou de informarnos sobre as negociacións cos propietarios dunha parcela que linda co cemiterio parroquial. Sí. Con vistas a ampliación desta instalación. Bueno, xa presentaron a solicitude para ampliar o cemiterio e están para presentarse ao proxecto. Quedaron en presentarlo, están co tema de patrimonio, por la distancia a iglesia e esas cuestións. Nós, co cementerio civil, está o Sergio redactando o proxecto e basicamente, bueno, pois van ser columbarios para o tema das cinzas, vale? E algunha, pero basicamente columbarios, que entendo que é o enterramento do século XXI. Ben, a seguinte pregunta era como se plantexa a celebración de eventos para este verán? Tanto a Festa do Pulpo, Carnaval de Verán, Festa do Setembro, hai algunha planificación prevista para isto? Hai unha situación volátil e voluble, que sabes como está, pois estamos en 137 casos. No Carballiño estuvemos casi unha semana ou dúas con 2, 11-3, antes do 11-3, 11-4, hoxe 5. Vai a depender da situación. En calquera caso, será sempre cumplindo as medidas a día de hoxe ainda non hai nada previsto en función desas circunstancias. Concierto e a programación de verão, pero eso é moi fácil de controlar, no sentido de que entra xente un pouco que falábamos con control, con nome, con teléfono e teñen uns asentos pero bueno, festas de outro tipo, pois eventos masivos, eu creo que os de xullo xa os suspendimos, non? Tanto a medieval como o entroido de verão e xa digo, iráse vendo en función do que se poida. É que xa vedes que isto tampouco está claro. Sí, non, está claro. Parecía que estaba claro fai unha semana ou dúas, pero... Non, pero a pregunta ven precisamente por eso, porque a xente, quere saber dentro do posible. Nadie vos exixe que plantexedes cousas que son imposibles, non? Hai escenarios, pero ainda non tomamos unha decisión definitiva. Ben, tendes dende o Concello algún plan para colaborar coas comisións de festas, para facilitar de asesoramento, para a organización, seguindo os protocolos para as festas estas de verão, tendes? Non están aquí esas preguntas. Página 4 de 4. Non me mates. Estamos prestando asesoramento... Pásache outra copia. Non. Pero contesto, xa. Sí. Estamos prestando asesoramento Non, ten razón. Tanto as asociacións veciñais como culturais respecto a como hai que executar as actividades. O sea, tendes coordinado eso, perfecto, ben. Poucas, de todos nós, poucas vai haber, No, xa, pero precisamente, se algún quere facelo, pois hai que dar información para que valoren se o fan ou non. Vale. Non, para que xa vos digo, teñen que ter os controles e todo. Claro, non é fácil, pero é importante, tendo esa experiencia do concerto das Barcias do outro día, transmitirlla o máis que se poida, non? Existe algún proxecto para facer unha rotonda na isleta dos 4 Camillos, onde se retiraron horas as palmeiras? Non o ve viable o acotó. Non se ve viable. Ve que é imposible darvos conta da forma que ten. Habría que meterlo, sería un xiro moi brusco meterlo baixando sobre todo da Compostela. Habría que meterlos contra o Freud, darse conta. Entonces, bueno, non o ven. Están estudiando, eu pedinlle que estudiaran porque realmente podía agilizar moita cousa, pero técnicamente ven o difícil. Están estudiando duplicar o carril, daros conta que hai dicir, os que saian para a direita vindo de arriba non teñan que estar esperando a fila, duplicar ese carril e mellorar de pintura, de señalización e cousas así. Non o ven, de entrada non o ven factible. Vale, teño 3 preguntas novas que xurdiron un pouco despois de presentarlas por escrito do outro día da comisión, pero bueno, penso que se poden tamén contestar. Outro día na comisión dixen que tiña entendido que o 30 de xuño había Consello Escolar no Instituto número 1 e cal era a postura do Concello sobre a petición que fixera o PP de propoñerlle ao Consello Escolar que cambiaran o nome. Efectivamente, celebrouse ese Consello Escolar, foi a representación, foi Lupe, sí. Foi a concelleira. E propúxose o cambio de nombre. O que dixeron
bueno, polo que me transmitiu a concelleira, o que dixeron o claustro é que fagamos unha proposta conxunta para poder estudiala, que como mínimo xa ten que ser conxunta de toda a corporación, dos dazas. Non, por supuesto, é o que pedíamos nós. Pedímoslo fai un mes, por eso digo, pero bueno. Unha vez que tomemos ese acordo, no próximo claustro, pois a concelleira daralle traslado. Non foi así, Lupe, basicamente. Sí, non? Que lo aprobáramos en pleno. A unanimidade dos 14, vale. Sí. No, hai un matiz importante, No. Facemos ahora unha moción de urxencia e queda aprobado. Un matiz importante, Ricardo, que non me acordaba. Vais a seguir chamando Instituto número 1 María Teresa Miras. Non se vai chamar, digo, é que casi o falamos nunha comisión ou nunha xunta de voceiros, vale, Adolfo? Son matices, pero non me acordaba eu que me chamou a atención cando me comentou Lupe, Vale, falámoslo. Polo que te estou escoitando, teñen a decisión tomada de non cambiar o Instituto número 1. Vale, sí, non cambiarlo, vale. Tomar a decisión. Teñen tomada a decisión prácticamente, pero queren que lle fagamos nosa proposta. No, pero a de Instituto número 1... Vale. Son eles que... Sí. Pero debatímoslo, falámoslo mellor. Vale, perfecto. Penso eu, Vale, sobre os decretos que nos dades tamén despois da comisión, e polo tanto non podemos formular preguntas. Aparece unha adquisición dunha escultura de 40.000 euros, pode ser? Sí. Un contrato. Para onde é e a quen se lle quere comprar? Para Rotonda. Para que Rotonda? Para a Casa Azul, que falta, e un pulpo de 6 metros. E a quen se lle adquiriu? De bronce. A Cisco Novo, xusto. Pulpo de 6 metros. Mais ou menos, non me acordo. É grande, quero dicir, é un elemento... Vale. É un elemento grande. Vale. Pulpos 6 metros é grande. Bueno, vemos tamén nos decretos un expediente de contratación para a reparación da cuberta do almacén do Muiño das Lousas, procedimento que quedou deserto. Quedou deserto, sí. Xa o executou el. Digo, isto conforme ao contrato de concesión non lle correspondía a eles? Non, só vai o que é o muiño ou as instalacións. É unha instalación anexa, de acordo? Entón, non entra dentro da concesión? Vamos a ver, o tema era barnizar as portas, pero eso non, entraba o que é o muiño, o comedor, a cociña, de acordo? Eso non é parte da concesión? Si, é parte da concesión, pero non é parte da obligatoriedade de arreglalo, tío. O tema da luz, por exemplo, arreglou Noel, pero realmente é un tema noso, porque faltaban os contadores, faltaballe todo, entendes? A verdade é que hai que estarlle agradecido porque se están portando, pero realmente se quixera, oye, mira, eu contratei isto con luz e con servicios, non... puxo el todo, levou o electricista e cambiou todo. Vale, agora, moi brevemente, os rogos, non vamos a verificar o cumprimento. O rogo xa nicho o admito. Non, tens que admitilos, que están nos reglamentos. Veña, pero danos... Vamos a ver, son moi breves. En canto a farolas, as da Praza do Corral funcionan defectuosamente, encéndense e apáganse continuamente, sin moito control. No segundo tramo de Conde Vallellano, contando desde a rotonda, o sea, a altura do Pituxo, para entendernos, non se encenden as farolas públicas hasta as 23:30, me digo os veciños. Entonces, hai que regular eso para que funcionen correctamente. Despois, bueno, xa sabemos todos que se está a demoler o ático este ilegal. O rogo é que puxeronse unhas vallas sobre a calzada que fai que os coches se desvían para a beirarrúa, non? A beirarrúa está totalmente destrozada, totalmente destrozada. Entonces, o que rogamos é que se lle pida aos... Celeridade, que non dure tanto a demolición como durou o expediente. Penso que, según me dixo Sergio, faltaballe rematar ali a caixa do ascensor e que está todo prácticamente tirado. É que tal como está hoxe non se pode ni circular, é que é un risco para o Concello, porque non quedou unha baldosa como Dios manda. Xa o fixo antes Sofía, pero referido concretamente ao Parque Infantil dos 4 Camiños, non? Pois que
que se limpen como é debido. O mesmo pasa con que volve a estar a vila chea de cagadas de cans. Non temos constancia de que se controle isto pola policía local, hai unha ordenanza que regula isto e as sancións por isto, e, por outro lado, que se limpe tamén coa frecuencia necesaria. Outro tema, unha das canastras da pista roxa está totalmente non, está inclinada, falta un muelle, que hai un tornillo, xa leva así varios días, que manden alguén para arranxalo, que non parece moi difícil. E, por último, xa que está representante do bloque, que nos dedos o local. Rogámolo xa. Xa o tendes, ahora xa vos está arreglado, pintado. Como xa o temos? Non o temos. Home, vou ter eu que coller a Sofía por unha orella, quitarla dali, quitarle a chave da... Será mellor que fagas ti que faga eu. Ainda que me chame machista. Hai que darlle a chave xa, Pois dame a chave. Como, cando? Que o local non é men moito. No, local O local do que ten que decir que este é o local do PP e ten a chave, este é o local do bloque e ten desa chave. xa o dixen. Ahora xa o dixo. Dame a chave e xa está.